Son Antón Louro, candidato socialista á alcaldía de Pontevedra. Síntome moi honrado de encabezar unha candidatura formada por un grupo de homes e mulleres preparados, serios, solventes, honestos e honrados. Xente que está preparada para ganar estas eleccións, que está preparada para facer un gran esforzo daqui ao día 22 e que está preparada para gobernar os próximos 4 anos. Esa é a ilusión, esa é a nosa ambición e esa é a nosa vocación de servicio, servir aos ciudadanos e as ciudadanas. Os socialistas sentímonos moi orgullosos do traballo feito en Pontevedra, do traballo que fixemos dentro do Concello, dentro do Grupo Municipal, do traballo que fixemos dentro da Xunta de Galicia cando temos gobernado con Emilio Pérez Caudillo, e sentímonos especialmente orgullosos do traballo feito polo Goberno de España en Pontevedra, donde se fixeron importantes inversións, donde apostamos por un convenio coa Confederación Hidrográfica do Norte que vai invertir a Pontevedra 30 e tantos millóns de euros que vai a garantizar o abastecemento de agua. Ainda as inversións que se fixeron a través do Fondo Estatal de Inversión Local foron 15 millóns de euros e a través do Fondo Estatal para o Empleo e a Sostenibilidade supuxeron tamén un volumen importante de recursos, e o convenio que se firmou con Fomento para dotar a Pontevedra de infraestructuras viarias. E que decir, as inversións que se están facendo en materia ferroviaria. Pontevedra vai a ganar a posición. As inversións que se fixeron no porto de máis de 61 millóns de euros, e as inversións que se están facendo no aeroporto de Peinador, que é tamén o aeroporto de Pontevedra. Son, por lo tanto, inversións que van a axudar de cara ao futuro, porque vamos a ter eso, as infraestructuras básicas coas que temos que completar, non infraestructuras industriales, coas que temos que completar infraestructuras de carácter deportivo, de carácter social. Pontevedra está no bo camiño e o Goberno de España foi moi generoso en Pontevedra. Estamos nun momento en que Pontevedra ten que dar resposta ao futuro, ten que abordar os desafíos do futuro, e para ello temos que dotarnos de equipamentos industriales, de equipamentos comerciales, de centros de formación e de innovación, de centros de negocios. Queremos unha Pontevedra para traballar. A toda agora preparamos unha Pontevedra para vivir e para convivir, pero Pontevedra ten que ter mobilidade económica, dinamismo económico, ten que ter un comercio potente, ten que ter un sector turístico referente, porque temos condicións, por lo tanto temos que aproveitalas, temos que desarrollalas. As nosas capacidades, as nosas potencialidades, hai que facelas realidade.